poder estar hoxe aquí enchantada, dando curso... En Marea presentou a súa candidatura este sábado en Chantada a Miguel Anxo Fernán Bello, candidato ao Congreso pola nosa provincia. Estivo na capital do Asma apoiado pola eurodiputada Lidia Senra e polo número 2 pola provincia Xosé Manuel Pérez Afonso. Para chegar ao programa da coalición que agrupa a Podemos, a Nova Esquerda Unida e as iniciativas cidadás Marea Galega de cara aos comicios xerais, preséntanse como alternativa para o cambio que ven posible dende as mareas municipalistas das eleccións de maio. A idea é, alo menos, a de formar grupo parlamentar propio co fin, apuntan nos seus manifestos, de loitar contra as políticas de austeridade e recortes que sufriu a maioría da cidadanía. O acto que se celebrou no auditorio da Casa da Música tivo un discurso que vai na liña das políticas para a maioría social, entre outras cousas. Fernán Bello, escritor nado en Cospeito, falou de realidades preocupantes con algúns datos que o empurraron a introducirse no mundo da política en postos de cabeza. A realidade que vivimos no día a día, o desprezo por parte das institucións dirixido á xente, a xente do común, as persoas máis desfavorecidas, iso provoca unha reacción de carácter ético, de carácter político, e provoca que xurda esta combinación de forzas en Marea, esta coalición, este motor popular ascendente da Marea Galega, que pretende mudar as cousas, que pretende transformar a realidade en beneficio da xente, e a xente como protagonista deste cambio político que se vai producir a partir do día 20. Apelaron os candidatos ao momento actual do cambio e cualificárono de intrehistórico. Estamos no final dun ciclo político e Galiza, como tal, ten que estar representada, ten que estar coa súa voz a través da Marea Galega, ten que conformar un grupo parlamentar galego propio no Congreso dos Diputados en Madrid para poder intervir, para poder tomar decisións e para poder estar presente nun momento de reconfiguración do Estado español e poder o povo galego ter voz propia nun momento tan decisivo, por iso falaba do momento histórico, nun momento tan decisivo para o futuro que temos ás portas. Con este obxectivo, din, Lugo será fundamental nesta proposta de unidade da esquerda nacionalista e non nacionalista, que fala de rexeneración industrial ou de defensa dos sectores productivos e do valor medioambiental do agro, entre as súas propostas.